Recomendacións express para San Valentín. A maioría van ser libros en inglés porque o que teño lido últimamente, que queres que vos diga meu sei o que hai. Libros que che fan crer no amor. Concretamente, ademais, sendo libros con representación queer e históricos. Temos A Lady for a Duke, de Alexis Hall, The Secret Lives of Country Gentlemen, de K.G. Charles, e The Perfect Crimes of Marian Hayes, non sei como se pronuncia ben, de Cat Sebastian. Logo, pasando para xente máis pesimista, Grinch no amor, non sei que non sei canto, libros Divorce Core sobre parellas falidas, relacións falidas, teño para vos Ed's Case de Why Said Shin. Libros sobre a sexualidade barra a romanticismo de forma explícita que teñen conversas sobre estas sexualidades ou, pois tamén nese caso, representación das mesmas. Non estamos quebrades de Nevarros. E por último, se credes un pouco de todo e que unha recomendación hai de todo, ten amor, desamor, representación asexual a romántica, de todo que podedes querer, Beyond the Black Door de A.M. Strickland.